Bo día, benvidas e benvidos a este panel de experiencias que se marcan nas xornadas en liña organizadas polo Consello da Cultura Galega arredor do binomio cultura e sustentabilidade, para poñer en riba da mesa a necesidade de reflexionar sobre os modelos culturais que é preciso construir, especialmente agora que a nova normalidade nos obriga a repensalo todo. Vamos vendo como se pechan forzosamente moitos dos camiños culturais máis transitados nos últimos anos e como a situación nos conduce cara a outras alternativas máis sostibles, entendendo esa sostibilidade como algo transversal e casi orgánico, porque son proxectos que nacen dunha necesidade de vincularse coa terra, cos territorios e coas persoas que os habitan e que, ademais, nunha alta porcentaxe se encadran nese rural despoboado do interior de Galicia, que felizmente parece non estar disposto a conformarse co esquecemento que moitas veces infrinxen as administracións. A contorna rural galega acolle desde hai moitos anos toda unha serie de propostas moi diversas arredor da cultura e nós hoxe queremos presentarvos algunhas desas iniciativas, conscientes de que hai moitas máis que esperamos poidan formar parte de futuras xornadas, das que o mellor tamén falaremos un pouquiño hoxe aquí, coas persoas que nos acompañan e as que xa quero darlles as grazas pola súa disponibilidade e colaboración dende o primeiro momento que se lles propuxo esta sesión. Benvido Adrián Gallero, Festival Agroqueer da Ulloa. Hola, bo día. Benvido Unxo More, do Cinema Palleiriso, que nos recibe desde o alto da árbore. Hola, bos días. Benvido Miguel Porto, de Bosquexo en Sende. Hola, Marián, gracias a vos. E benvida Uxía, da Oficina Galega de Outros Asuntos do Movemento. Hola, que tal? Vou ir presentando os vosos proxectos e, bueno, vamos ir dando paso a pequenos vídeos que espero que nos axuden a contar o traballo que estades facendo. A Adrián Gallero adicase a temas de cooperativismo, consumo consciente, dinamización do rural e está hoxe con nós representando ao colectivo Agroqueer da Ulloa, responsable do Festival Agroqueer da Ulloa, que é un festival, como moitas de vos sabedes, que nace para reivindicar a diversidade sexual e de xénero no rural e que durante unha semana ao ano xoga a imaginar un rural diverso, cooperativo, vivo e alegre e que vai xa pola súa sexta edición e serían 7 de terse podido celebrar a de 2020. Vamos facer unha pequena inmersión no festival. Cuando tú le dices a alguien yo me voy a un festival el último fin de semana de agosto a Galicia, la palabra festival resuena en las cabezas de casi todo el mundo de una manera muy concreta y no son conscientes de la diferencia radical que conlleva estar aquí o lo que se hace aquí. Agroqueer basicamente xurdiu fai 6 aniños cando un grupo de xente, algunhas de nós xa nos coñecíamos de antes, outras fomos nos coñecendo no proceso, pois compartíamos moitas cousas, non? Por unha parte, por suposto, o tema da diversidade sexual, da nosa homosexualidade, pero tamén moitas cousas en canto á forma de entender a vida e de pensar o futuro no rural, non? Entón, un pouco a raíz de irnos xuntando, pois de repente, nun mes e medio, tivemos a idea de, bueno, por que non facemos unha festiña, un festival, simplemente para visibilizar que estamos aquí, que somos un grupo de xente que nos estamos coñecendo e que temos ganas de facer cousas, e imos visibilizar quen somos e un pouco como imaginamos a vida nesta zona, ¿no? Y año tras año se nos iba de las manos, o sea, es que ya deja de ser algo como racionalizado y casi como hecho adrede, ¿no? Es el corazón puesto ahí desde el principio, pero a la vez ya casi, no sé, yo ahora estoy acá y de repente veo esto y es como, esto es, no sé. Pero sí que nos gusta aprovechar, para nosotros una de las cosas más importantes de la vida en el común, en el rural, en comunidad, es tejer lazos de cooperación, ¿no? Y alianzas y apoyos y
Y por eso, pues al final, creemos que una de las opciones que tenemos aquí con este evento es servir un poco de escaparate y de altavoz para un montón de asociaciones y de proyectos increíbles y de gente que está trabajando en proyectos súper desinteresados, y por eso intentamos que este festival sea, pues, un lugar en el que se den a conocer, que nos conozcamos entre nosotras también, ¿no? Y cada vez ir poco a poco tejiendo una red de compañeras que estamos en esto. Y hay algo muy auténtico, que es que un grupo de gente con mucho cariño se puso por bandera el reconocerse como eran, el afrontar que hay dificultades para que la sociedad te entienda cómo eres, y con el cariño que un grupo de amigos puede tirar de una idea, ilusionarse y sacarlo adelante, pues lo hicieron, ¿no? Galicia es diferente, ¿no? Y de alguna forma también es muy familiar, nos conocemos muchas personas que asistimos cada año y como que se ha convertido en un punto de encuentro para todas las personas que nos conocemos, y las personas que no nos conocemos enseguida hacemos como familia. Entonces eso es un poco lo que nos invita año tras año a volver. Nós sempre pensamos que é un festival pequeno, local, e na idea da descentralización e da replicabilidade, non? O sea, que sí, compartir, dar a coñecer moito o noso modelo de festa, a nosa iniciativa en todos os sitios onde nos invitan, para animar a xente a que isto se repita, se copie, se adapte en todos os lugares nos que se poida, non? Miguel Porto é profesor na Escola de Banda Deseñada Profesional O Garaxe Hermético, deseñador de banda deseñada. O seu último traballo neste eido é Subnormal, unha historia de acoso escolar que editou Panini o ano pasado con guión de Fernando Llor. Miguel acompáñanos hoxe como director do programa de actividades do Festival de Debuxo no Rural Bosquexo, que organiza no Xurés desde 2014, xunto coa Asociación Sende, é dicir, con Maruchi Rodríguez e Edo Sadikovic, os que decide argallar un campamento de debuxo para adultos que pretende un achegamento dende un punto de vista e unha velocidade diferentes á cultura, os oficios, a flora e a fauna do Xurés e, de paso, ao propio deseño. Vamos tentar mergullarnos tamén un pouquiño en Bosquexo. Bosquexo es ante todo una convivencia de dibujantes. También busca la interacción con los vecinos de la zona. Sende es un espacio coworking co-living ubicado en el Xurés, en la frontera con Portugal. María y yo hemos restaurado unas casas viejas y hemos convertido todo en espacios creativos, innovadores. La convivencia es muy intensa durante la estancia de mis proyectos. La comida que se da es muy colaborativa, los vecinos trayéndonos lechugas, cebollas, patatas. De Bosquexo lo que más me ha gustado es como la burbuja de vacación total. Hay mucha asuntanza, hay un espíritu y un ambiente muy poco competitivo y muy colaborativo. Los amigos míos vinieron el año pasado, ya con la experiencia de mis amigos, pues ya fue como de, esto mola. Combina lo mejor que es la parte de la naturaleza, del relax, de la desconexión, y luego por otro lado la parte cultural, el conocimiento de artesanos de la zona. Desgraciadamente pues se están perdiendo, y que es interesante que en proyectos como este se genere cierto interés hacia este tipo de cosas, ¿no? Fuimos a visitar a Toño, que es un cesteiro bastante reconocido. Estuvimos viendo cómo hacía una demostración de cestería, cómo iba tejiendo, nos enseñaba las herramientas, el proceso, bastante impresionante y bueno, enriquecedor, ¿no?
La actividad que más me gustó fue la de dibujar los animales. Tienes que coger mucho ritmo, a simplificar bastante para pillarle el gesto. Y es divertido, es interesante, te gustan los animales también. O sea, que todo perfecto. El taller de Carla, por ejemplo, me pareció lo más interesante. Carla Berrocal, súper potente, pues fue a la chicha todo el rato, cosas muy rápidas, un trabajo corto pero intenso, captar el movimiento en un dibujo a 30 segundos. Me parece guay que la gente que viene aquí haga cosas para mejorar el pueblo. Se ha hecho un mural en la cocina, se han restaurado algunas de las señales del año pasado, se hizo una para los horarios del autobús que pasa para los alimentos y estas cosas. No sé, me parece muy guay pues, lo que se mejorarles un poco la vida a la gente que vive aquí. Pues hemos hecho algunos retratos de uno de los vecinos, Manolo, que además suele ser él y su mujer Dolores los que nos dejan dibujar a sus animales, a su burro, a sus gallinas, y bueno, pues, es una forma de involucrarlos también en las actividades, como también podría ser el concierto, ¿no? que aunque se hace para Bosquecho, al final acaba siendo un pequeño evento para todo el pueblo. Y está, bueno, el mural que se va ampliando y se van aumentando las caras, ¿no? El primer año fue un poco difícil recoger a los vecinos en las actividades cotidianas, y este año, en la tercera edición, se ha visto como ya muchos más vecinos participan, se implican y generan un ambiente mucho más bonito. Es una experiencia inolvidable. Que siga No Descende y que siga Bosquexos. Hola, soy Carla Berrocal. Me conocerán de otros documentales como cómo colarse en planos vermelhos. Realmente me parece una buena experiencia. Dibujar gallinas al natural y un burro. Un burro muy majo. Empezamos a hacer eso, empezar. ¿Pero quieres callarte? Bastante divertida y, por no decir, excitante. No, tío, no puedo. No soy una persona seria. Claudio, me jodes la entrevista todo el rato, ¿eh? Bueno, podemos usar tomar pasos, a mí me parece bien. Bueno, pues de Bosquexo pasamos a presentar a Onxo Moure, que é un home que se asoma ao mundo desde os ollos dun neno que aínda sube ás árbores, como ben estamos vendo, e que adora contar contos e que non quere deixar de soñar. E un deses soños é o cinema palleirizo, un palleiro convertido en sala de proxeccións que puxo en marcha en 2014 na súa chantada natal, e que está concebido como unha maravillosa homenaxe ao filme Cinema Paradiso e como forma de recuperar para as crianzas da contorna as experiencias que el viviu de neno cando existían aínda no pobo 2 salas de cine. Vamos facer unha visita ao cinema palleirizo. Chámome Anxo Moure, dende pequeno criei-me mamando cinema e, bueno, pois ao chegar a un certo tempo cumprín a miña ilusión, que é crear un cine propio, un cine na aldea, un cine común, un cine para todas e todos, cinema palleirizo. Realmente as nenas e os nenos de Chantada tiñamos un universo que era a bicicleta, que era o río onde nadábamos e que era o cine. Quixen compartir esa cultura e ao mesmo tempo quixen compartir esa esperanza que para mí é o cine. E grazas á Federación de Cineclubes collo un proxector de 16 milímetros e entonces empezo a viaxar por escolas, por barrios, por aldeas, divulgando cine. E claro, avanzando, un día nos dimos conta que neste proxecto que teñamos aquí, que é un proxecto pedagóxico, pensamos, un grupo de personas, que este pallar podía albergar un cine. Alguna loucura realmente cando pensamos isto. Sabes que nos pallas se almacenaba, non? Aquí estamos almacenando tamén, non almacenamos palla ni millo. Estamos almacenando imaxes, estamos almacenando sons e, sobre todo, estamos almacenando educación e estamos almacenando algo moi importante, que son lembranzas. Aquí se ten proxectado en Super 8, en 16, en 35 e xa en digital. Ata temos feito talleres de zootropos, estas primeiras andainas do mundo da imaxe que dan voltas para que os nenos vexan a evolución do cine.
Aquí xa pasaron máis de 3.000 nenas e nenos. O que parece increíble, moitos nenos, incluso podría decir, algún adolescente nunca entrou nunha sala de cine. Veñen nenos de Escairón. Entón, estas butacas, algunhas son do cine de Escairón. Estas butacas, como eu, estuveron sentándose os seus avós. Os seus avós, cando nesta comarca os cines se enchían. É algo fermoso. Pero este, para moitos, é o bautismo de cine. Este cine non é un cine personal, senón un cine colectivo. As portas están abertas, estiveron abertas e estarán abertas para todo o mundo que teña algo que proxectar, algo que contar, algo que cantar ou algo que imaginar. Nos encontros que facemos sempre hai uns cafés, e mentras a xente vai e colle as súas palometas, hai que hai xente comendo unha empanada e tomando un viño da Ribeira Sacra. Xente, nos cines suelen marcharse todos. Aquí non hai unha posición no que a xente non se queda a conversar sobre que lle parece, pero a conversar dentro dun pallar, a falar, a decir o que lle gustou, o que non lle gustou. Eu sempre me fixo nunha cousa da película. Espero que remate a película porque eu quero ver onde se rodou esa peli. Porque eu entendo que a pantalla é unha vela branca. E que isto entendo que é como un barco, no que despegamos ata onde está, ata onde nos leva a pantalla. Creo que algo do que tamén a Ribeira Sacra pode estar orgullosa. Ao mellor a xente que pasa por aquí, algunha dela, ao mellor, pois lle queda esa experiencia de poder decir dentro de moitos anos había un cine dentro dun pallar que se chamaba Cinema Palleirizo. E eu ali olhei unha película. Bueno, e de volta do cinema de Anxo, presentamos xa por último a nosa cuarta convidada, que é Uxía Pedreira, compositora de cancións, escritora, docente, investigadora pedagóxica, psicóloga, activista cultural. Ela foi co-creadora e directora do Centro Galego de Música Popular de Lalín, a Central Folque, e desde 2010 é a forza poderosa que, xunto a Marina Ural, mete vento nas velas da Oficina Galega de Outros Asuntos do Movemento, que, como elas mesmas din, foi creada entre dúas nenas que se criaron na aldea, saíron dela e viñeron de volta para ocupar o seu espazo coa intención de habitar. E tamén baixo a premisa de que artistas e públicos somos todos e que palcos hai por toda parte desde o momento en que nos poñemos diante de outros e de outras. A súa é unha aposta pola diversidade artística e funcional como práctica da vida diaria, adoptando a improvisación como materia fundamental de crecemento e cultivando a política como arte do social. Falamos dun proxecto de cooperación, coinspiración, equivalencia de sexos e xeracións, legitimidade do outro e da outra, móvense en moitas disciplinas e tanto crean as súas propias experiencias como dan soporte a outros artistas ou se integran en programas de outras entidades e fano empregando diversos espazos de creación artística repartidos polo ecosistema eonaviego, a cabalo entre Galicia e Asturias, que van desde un palco natural no Val de Lourenzá ata unha casa estudio para gravar as súas producións sonoras en Asturias, ou un refuxio taller e residencia artística en Alaxe, tamén Lourenzá. Imos ver un pequeniño exemplo do que fan Uxía e Marina, neste caso un taller de creación escénica multidisciplinar inspirado na poeta uruguaya galego-descendente e filla predilecta de Lourenzá, Juana de Ibárburu, e que foi premio Luisa Villalta no ano 2018. Por frente a la ventana, donde me he sentado a coser, acaba de pasar, lento y pesado, un carro lleno de trigo. Y bailar por el aire, por los alrededor. Sí, encontramos lugares como entrar.
En la calle ha quedado un reguero de pajuelas y espigas amarillas y brillantes. El olor de las rosas, el texto, el tacto aterciopelado de las rosas. Y todo mi corazón se va tras ellas y mis ojos no se cansan de contemplarlas. Y mis dedos tamborilean en los vidrios de la ventana. Con ansias de traspasarlos y alargarse. Ela non é nada, é todo. Unha fava, unha semente e unha terra. El sonido, el volumen, el color, el olor. Hasta palpar ese rastro dorado. Pero un poco más... Pero más lento. Que se te oiga como más claro. Claro, con esta sensación terráquea y esto que dices, ¿vale? Y Vale. el movimiento es un todo completo, todo lo puedes encontrar, lo que hay, lo que no hay, lo que estuvo, lo que estará, lo que puedes ir. ¡Nos hacen sentirnos vivos! Bueno, pois o primeiro, despois de mergullarnos un poquinho en todos os vosos proxectos, darvos os parabéns por continuar dun ou doutro xeito en activo, despois do ano que vimos de pasar, da que todavía está caendo. Hai distintas casuísticas aquí, o cinema palleirizo de Anxo continúa máis vivo ca nunca, a oficina de Uxía e Marina tamén, o agroqueer non se puido celebrar nesta última edición e, en cambio, o Bosquexo pois parece que conseguiu sair adiante cunha proposta de resistencia, non? Entón, a pregunta é como estades vivindo e como están evolucionando os vosos proxectos diante desta pandemia. Non sei quen quere empezar. Empezamos desde arriba, desde a árbore. Anxo, que nos contas ti? Bueno, eu, a verdade é que fora da dor que causa a pandemia e da tristura, non? Polas vidas perdidas e polas doenzas, para min foi a grande oportunidade e é a grande oportunidade que temos os humanos e as persoas que amamos a cultura de reflexionar sobre o modelo cultural e o modelo de relación e entonces é a grande oportunidade para convertir o bosque en auditorio, para convertir o palleiro en auditorio, para afastar a cultura dos lugares pechados, como poden ser o que chamo eu cárceres de cemento da cultura, porque o mesmo cemento no que se construe un auditorio, construe unha cárcere, entonces é a grande oportunidade para que a xente olle dun xeito diferente o bosque e se adentre dentro dela a través das propostas culturais, como pode ser o cinema, como pode ser o teatro, como pode ser a música, como pode ser o que facemos nós. E, sobre todo, afastarse da masificación. A min, que eu son criéime indo en bicicleta ao Festival de Ortigueira, por exemplo, estou pensando, sempre se me cortaba a alma ao ver que se convertía nun grande e incontrolado verquedeiro de lixo ao final do festival, non? Eso non é cultura, o lixo non é cultura. Entón, estamos realmente a oportunidade de promover outro modelo cultural, eu chamolle Proxecto Cuco, cultura contra o cambio climático, cultura para cuidar a terra, no que nos desplacemos en ciclobibliotecas, fagamos proxectos en bicicleta, en patinete e, sobre todo, busquemos os bosques, as chairas, busquemos os vellos palleiros como auditorios onde guardar esas interesantísimas propostas culturais. Moitísimas grazas. Quen quere seguir? Adrián,
Como estades vivindo vos? Que ao mellor é un poquinho diferente, non? Sí, bueno, eso fai xa un ano, ¿no? Cando comezou todo este tema da pandemia, bueno, pois empezamos a pensar que posibilidades había, como nos víamos, e a verdade é que ao final non fomos capaces de imaginarnos un agroqueer no que non nos puidésemos tocar ou simplemente estar sin ter que prestar atención a máscaras, a distancias, non? Facíasenos imposible concebir un agroqueer así. Entón, pois paramos, tamén o precisábamos, ¿no? Como que tamén está esta vertiente da sostibilidade, ¿no? Que é a dos coidados persoais, ¿no? A dos coidados das mentes, dos colectivos organizadores, e, bueno, tamén nos veu ben parar, e estamos pois intentando pensar como adaptarnos, ¿no? Conscientes de que tamén neste contexto fan falta máis que nunca espazos, ¿no? E van facer falta máis que nunca espazos onde coidarse, onde ollarse, onde escoitarse, onde darse apertas, e entón, bueno, pois temos que mirar para diante e buscar novos formatos, novas actividades, e aí estamos. Seguro que daremos con algo. De momento, para este 2021, que se albisca no agroqueer? Pois a ver se seguimos aí descentralizándonos e apuntando máis cara ás aldeas, ¿no? Que é unha idea que temos na cabeza dende hai anos. É verdade que empezamos como nun recunchiño, nunha granxa, nunha aldea perto de Monterroso, e pouco a pouco fomos como, en vez de descentralizarnos, fomos cara á centralidade, ¿no? Ocupando cada vez máis espazos públicos da vila de Monterroso, e agora quizáis toca pois facer o camiño inverso, ¿no? E voltar non só a esa granxa, sino voltar cara ás aldeas, ¿no? Eso, e pois ir descentralizándose, facendo pequenos grupos, actividades distribuídas e seguindo nesta idea que queremos, ¿no? De irnos convertindo, bueno, pois nun axente tamén de desenvolvemento comunitario na comarca da Ulloa, ¿no? E pasar de ser un festival que, bueno, durante uns días ao ano, pois, pensamos que aporta moito, ¿no? A zona, pero, bueno, pois ver un pouco tamén como podemos aportar e participar máis o resto do ano, ¿no? Neste xogo de imaginar a vida no futuro aquí no rural, ¿no? Moi ben, fantástico. Uxía, como está sendo o día a día na oficina así durante estes últimos meses e tamén como estades así enfocando o horizonte? Bom, eu sigo un pouco o que dixo Anxo, non? Que poñendo a un lado a dolor de todo isto, non? E centrándome un pouco, por un lado na oficina e por outro lado na miña vida, eu levo coa pandemia ou digamos que coa cuarentena 7 anos. Non só eu, sino todos os pais e máis que andamos no mundo da diversidade funcional. Entonces, o contacto pois é un tema a reflexionar de cando se fai, como se fai, con que calidade se fai. O aplauso tamén ás veces é molesto para un neno con diversidade funcional, non? E o sustento, no caso da oficina, ven como nenas de aldea de diferentes lugares. O intercambio das sementes, donar os excedentes, compartillar as aguas, esta parte vai para unha cousa, esta parte vai para outra, como funcionaría a economía familiar, non? E nós sempre entrocamos un pouco a oficina cos pasos da vida. Entón, nos pasos da vida, sin estrategia, e aínda que as dúas pasamos por temas de academia e gestión cultural, deixámolos ao lado e centrámonos un pouco no que está sucedendo no noso alrededor e como é o traballo noso co ámbito relacional, coas nosas relacións, e aí onde nos vamos salvando, non? Entre elaborar, non elaborar, reflexionar. Entón, estamos en un momento de mirar hacia dentro que xa na nosa oficina pois xa fixemos fai 7 anos porque o decidimos, porque era o que nos enchía, e agora mesmo pois presente, claro. Nos agora mesmo estamos intentando manternos a saúde para axudar a moita xente. Interesante esa frase final, que era un pouco tamén o de poñer os coidados agora aí no centro máis que nunca, non?
e bueno, e deixar de ser o mellor tan productivo e pasar por outra fase. No caso Claro. de Bosquexo, Miguel, a vosa foi, por exemplo, este último ano unha edición de Resistencia. En que momento vos decidistes a lanzarvos? Polo camiño, como saíron as cousas? Contanos. Pois totalmente, foi unha edición de Resistencia totalmente, porque incluso nos meses anteriores á propia edición do ano pasado non tiñamos moi claro si poderíamos sequera facela, non? Se sería legal, digamos. E nada, ao final puidemos facela, eso sí, reducindo aforos e tamén dándolle unha volta un pouco ás actividades, non? Bosquexo, digamos que levamos facendo un traballo durante moitos anos de achegamento incluso á poboación onde se fai o festival, en Senderiz neste caso, non? Que é unha poboación xa moi maior, non? Moi pouca xente vive ali, xa 20 persoas. E, bueno, pois, ao principio custa, non? Desconfían, pero nestes últimos anos conseguiríamos, digamos, involucralos bastante nas actividades, tanto indo a debuxar as súas casas, como os concertos, etcétera, e eso foi algo que este ano se perdeu e que, bueno, pois, persoalmente para nós foi un pouco mágoa, non? Porque, claro, é parte casi integral do festival, non? Esa integración co pobo e ese, non, ir a debuxar os animais que teñen, ou etcétera, etcétera, non? E eso, realmente foi totalmente de Resistencia, creo que xa che contaba no teléfono que non estivo tampouco falta de sustos, non? Porque, bueno, pues como estamos instalados nesta paranoia constante e Bosquexo non deixa de ser un campamento, pois ás veces pasan cousas de campamento e eso, pois neste ambiente multiplícase por 1000, vamos, non? A sensación de que vai pasar algo terrible, non? Pero, bueno, máis aló de eso, a verdade é que se non fose por ese sustiño, a edición saiu máis que ben e puidemos, digamos, respetar todas as normas de sanidade que nos recomendaban e a xente ficou contenta, vaya, non sei. Moi ben, eu quería meterlle man xa ao asunto da sostibilidade. Penso que xa quedou claro que nos 4 proxectos os piares da sostibilidade ambiental e da sostibilidade social están aí a tope, demostradísimos, pero a mí gustaríame saber como se sosteñen económicamente os vosos proxectos. Algo xa tocou Uxía, non? Pero gustaríame que explicasedes pois, como tedes que organizarvos para sobrevivir vos, para manter vivos os proxectos, que papel xogan as vosas comunidades, non? En toda esta dinámica e, sobre todo, como entendedes cada un de vos esa sostibilidade económica, en que a cifrades? Quen se lanza? Anxo outra vez? Sí, vamos a ver, sabedes que este proxecto naceu realmente dun grupo ecoloxista dos anos 90, dos anos finais dos 80, o boom ecoloxista, e naceu dunha asociación de educación ambiental. Aquí fai xa 31 anos, pois estaban nenos en campamentos sobre o patrimonio cultural, sobre a lingua. Entonces, sabes que o ecoloxismo leva reivindicado dende fai moitísimos anos unha palabra, unha verba, non? Que se chama decrecemento. A única posibilidade de futuro deste planeta e dos nosos fillos é que decrezamos. Entón, asústame moito o ritmo que levamos antes. Eu sempre digo que só quentar un auditorio de non sei cantas butacas emite un CO2, unha contaminación salvaxe que nos ven en contra da nosa saúde e en contra do futuro do planeta. E ese decrecemento, para mí, personalmente, o levo reivindicando moitos anos, vai nun crecemento a nivel económico, pero non crecemento a nivel económico ganar moito dinero, senón dunha sostibilidade. Eu, o único que fixen na miña vida, non estudiei nada, pero fixen contabilidade, e antes de ser ecoloxista foi un contable dunha empresa de zapatos. Entón, o que digo é que o decrecemento a nivel de contaminación fai que saibamos xestionar mellor. Por qué? Porque podemos vivir con menos recursos, pero ao mesmo tempo podemos facer proxectos moito máis diminutos, polo tanto moito máis flexibles, con moito menos custo económico e ao mesmo tempo con moito máis periodicidade.
E o ano pasado, pois aquí, no Cinema Palladiso, celebráronse 5 festivais diferentes de artes e cinema, pois desde o Sacra Festival hasta o Cans Extendido, o Cine para Cuidar a Terra. Entón, eso que quere dicir? Que podemos montar un festival pois con apenas poucos recursos, moi poucos recursos económicos. Non necesitamos cantar un auditorio que nos leven miles de euros. E eu, por exemplo, ademais, dende a aldea, o que fago é visitar colexios, visitar parques, prazas. Non levo amplificación de son, non podo ir na bicicleta, meto a miña bicicleta nun autobús, polo cual o costo de desplazamento é diminuto, polo cual económicamente empeza nun balanzo contable, empeza a subir moito o rendemento e baixar moito os gastos. Esa é a grande posibilidade tamén a nivel cultural do decrecemento. Temos que ser humildes. Ao mellor non podemos esperar uns equipos de son salvaxes e unha iluminación terrorífica e unha potencia estilo Panorama, senón que ao mellor podemos ir falar de tú a 5 personas e en vez de facelo nun grupo, como estou facendo agora nas escolas, eu vou aula por aula, o que se chaman grupos burbulla, e en vez de facer unha sesión de 300 nenos, fago 9 sesións de 30 nenos ou de 20 nenos e pois, me parece fantástico. Persoalmente, me realiza moito máis como persoa, estou máis cerca dos nenos e eu creo que a rendibilidade cultural é moito maior. Grazas, Anxo. Como se plantexa a sostenibilidade económica para o agrocuir? A verdade é que cada ano ven sendo unha aventura en termos económicos, ¿no? E de financiación e cada ano é unha experimentación de ver, bueno, pues, por onde conseguimos cartos, de que xeitos, para que, e de algún xeito penso que a conclusión que sacamos sobre este tema é tamén relacionada coa sostibilidade, ¿no? Como de, pois, esta idea de pois este ano faremos o que poidamos facer cos recursos que consigamos, ¿no? Como non establecer canto precisamos volvernos tolos para conseguir eses cartos, ¿no? Sino partir da idea desto, de, bueno, pois co que consigamos, vexamos o que poidamos facer, ¿no? Que tamén penso que un xeito de introducir a sostibilidade, ¿no? Como isto de, pois, non forzar a máquina e non fixarse un obxectivo de X cartos sí ou sí e ir a por eles, que eso é como reproducir os esquemas de sempre, ¿no? Entón, bueno, pois, en este sentido, os primeiros anos, sobre todo, e tamén esta idea que temos no agrocuir sempre de preservar, recuperar e actualizar as prácticas que sempre houbo no rural, pois, e nas aldeas, empezamos un pouco do mesmo xeito, ¿no? Pois, con prácticas de financiación habituais nas aldeas e nas romerías de, pois, venta de rifas, ir visitando casas e familias, ¿no? E ir vendo pois eso, que aportacións recibíamos, e así foi como comezamos. E despois outro ano pois tiramos co crowdfunding, tamén sempre nesta idea de conseguir moitas aportacións, pero de moita xente, pero de pequenas cantidades, ¿no? Como que tamén creo que é unha idea non esperar moito de ninguén, nin forzar a ninguén a que dea moito, ¿no? Entón, basicamente o agrocuir sempre se financia con moitas aportacións pequenas de moita xente, ¿no? E despois os últimos anos pois tamén a relación coas institucións cambia, tamén hai como máis interese e máis predisposición por parte de algunhas institucións públicas que nos fixeron algunha aportación, pero en todo caso non son como moi destacables, ¿no? Bueno, falamos de un proxecto de veciñanza do que é comunidade, ¿no? Do que é tecer comunidade, que entendo que é algo común, bueno, a moitos, non sei se os 4 proxectos, pero sí a maioría de proxectos que estamos vendo nacer no rural galego. Non sei para a oficina, Uxía, como se plantexa tanto o tema, pois eso, da comunidade que podedes ter arredor e da vosa propia sobrevivencia. Claro, a verdade é que nós aí vamos como ese, o que decía antes no continuum, e como se van colocando as pezas, como se tuveramos que estar atentas sempre a entropía das cousas, non? Como as pezas se van colocando, non? A nosa labora artística está rodeada de moitas riquezas, nos vemos todo un patrimonio natural e un patrimonio inmaterial
a dar ideas para que logo den sustento. Por toda esta parte material, os elementos, a arquitectura, as conversas, o pensamento abstracto dos galegos, todo iso é material creacional para nós, non? E depende de si vai, volvo a repetir porque me parece importante, se vai entroncado no ritmo da nosa vida e forma parte da nosa función social, porque tanto ela, Marina, como eu, chegados aos 50, temos, creo, máis clara a función social de unha muller de 50, non? Pois ten que ser esa economía que pode dar o proxecto, que xa non vai nos orzamentos daquela maneira como cando eu traballaba, por exemplo, na central, ou ela tiña a súa oficina de relacións públicas, xa todo iso non funciona así, como dice o compañeiro, esas formas quebraron, pareceme, non? Entón, pois, o proxecto sale adiante económicamente, con ritmo e con enerxía, porque ten que salir, porque é importante e é unha función social importante para nós, onde temos algo que aprender e para os demais, non? Entón, non nos centramos xa tanto en eso de cuánto diñeiro, xa non vai por aí a cousa, non? Porque, como te decía, tampouco nós vivimos do salario, da palabra salario, non existe. Bueno, no meu caso xa non existeu desde fai non sei tantos anos, e no de Marina, que foi autónoma tamén, pois o proxecto iba ou non iba. Se non iba, por algo sería. Non sei se me explico. Perfectamente explicado. E como é o caso de Bosquexo, Miguel? Pois eu creo que é un pouco unha combinación das cousas que dixeron todas as compañeiras, non? Por un lado, para nós comezou sendo un proxecto de paixón, digamos, non? Que nos apetecía moito facer e tal, e é verdad que neses primeiros anos pois non estábamos mirando os cartos, non? Pero sí que é verdade que chegou un momento no que xa non por nós, senón por moitos colaboradores, sí que comezamos a plantexarnos un pouco esa idea, non? E realmente sempre dando o principio o orzamento do festival ven das aportacións dos propios participantes, non? Ao final non deixa de ser como un campamento no que pagan a estancia, etc. Non? Durante un par de anos tivemos un patrocinio dunha marca de produtos artísticos e tal, pero que só nos mandaban material, quero dicir, non era material para utilizar no festival, que se deixaba libremente a todas as participantes, e pois basicamente así é como sobrevive, non? Por outro lado, tamén creo que Bosquexo ten a sorte, non, de que non necesita grandes aparatos de audio, electricidade, porque o centro, non, da súa esencia é o debuxo, que casi é unha actividade máis barata casi que alguén pode facer, non? En ese sentido é moi sostible, e tamén gustame moito que dicía Anxo, non, da flexibilidade dos pequenos eventos, non, que se poden facer máis dunha vez do ano e tal. Nos tamén en Bosquexo tamén fixemos en algúns anos máis dunha edición, e esa idea tamén de que moi pouca xente con gañas e o mellor non tantos cartos, nin tantos recursos, nin tanto gasto, pode facer algo interesante, non? Bueno, vexo que todos vos intentades traballar desde a autonomía, non? O máis posible. Non sei se porque non existen outros camiños. Eu onte preparando este panel, pois estaba falando con Anxo, e Anxo contábame algo que poucas veces se comenta, e é que Galicia recibe fondos europeos pola despoboación e a falta de recursos do interior das provincias de Lugo e Ourense, pero despois, cando chegan eses cartos, se destinan maioritariamente a atender necesidades de áreas máis poboadas que están nas provincias de Pontevedra e da Coruña, non? Entón, no vosso caso, non sei se contades con axudas públicas, algunha así que fixo Adrián, e en todo caso que é o que botades en falta por parte das administracións, e estamos aquí falando de recursos en xeral, que poden ser axudas económicas, pero poden ser moitas outras cousas, non? Que para facilitar
a existencia e o nacemento de novas propostas culturais sostibles no noso territorio máis deshabitado, máis carente e máis necesitado delas. Que lles pedirías ti, Anxo? Bueno, eu son autónomo. No teu caso, non sei se contas con algún tipo de axuda para o teu proxecto para Cinema Palleirizo. No, o Cinema Palleirizo non ten ningún tipo de axuda, ningunha relación con institucións, non recibimos aportacións económicas de ninguén. Sí que pagamos a toda a xente que ven aquí, con os orzamentos pequenos, pagamos pois 80 euros de gastos de viaxe, máis a taquilla, máis a posibilidade de quedarse a dormir aquí o xantar e toda a festa que hai por aquí, do que ben sabe pois a compañeira de Uxía, Marina, que hasta disfrutou, que é a única persona no mundo que disfrutou de dormir dentro dun cine, dentro dun pallar. Eso me parece increíble porque hai outro xeito de compensacións económicas que é que nos fan medrar como persoa. É que así, a min, eso ao mellor cho cobran en San Sebastián, montan un pallar no Festival de Cine e a mellor cho cobran 200 euros. Pois outras cosas, nós non recibimos axuda de ningún tipo, sin embargo, pois eu como autónomo sigo pagando o meu autónomo e me parece que, bueno, o que sí entendo é que fai tempo escribinde a unha representante dun partido político galego unha carta que se chamaba Pan e Rosas. Nós queremos pan, necesitamos pan, pero tampouco o único que se necesita é pan. É sobre a película de Ken Loach, sobre unha revolución das mulleres en Estados Unidos, pero queremos rosas. Rosas é que nos visita xente, que se preocupen por nós. Aquí non apareceu nunca ningún concelleiro, ningún mínimo concelleiro, o máis humilde concelleiro de ningún partido político, ningún diputado, ningún representante, é como se non existísemos. Pois esas rosas é o que necesitamos, a visita das persoas, porque cando te visitan xa te están dando un agasallo, un empurrón, e te están pagando máis do que te poda pagar calquera subvención. E, bueno, eu vivo nun mundo que, en teoría, apenas temos comunicacións, a nivel de buses, apenas hai oferta cultural, e me parece un drama que Galicia é unha Galicia completamente clasista, se podía chamar, a nivel xeográfico. Os que lles toca vivir nun contorno moi poboada, teñen oferta cultural, cines, teñen teatros, teñen de todo, e eu creo que a sociedade e os gobernos teñen que traballar, sobre todo, no reparto equitativo pois dos recursos. E poden ser recursos económicos ou, pois, en este caso, recursos culturais. Evidentemente, non compensa, por qué? Porque esta terra do interior non dá votos. Non dá votos, non son caladeiros grandes de votos. E así, para min, é a realidade. Pero creo na felicidade do pequeno, do pouco, e na felicidade de outros pagos, que son os pagos e a economía emocional. A economía emocional da que Uxía sabe, da que Mariana sabe, que todos sabedes, é unha economía que nos aporta saúde, que nos aporta equilibrio emocional e que nos aporta futuro. E, sobre todo, nos aporta medrar como personas. Grazas, Anxo. Non sei se alguén quere completar. Sí. Sí? Sí, porque, bueno, isto que dixo da economía emocional, eu, por un lado, como ben puxetes a pregunta, é evidente que as institucións están para apoiar o ben común. Eso sería evidente. Por onde se logo vai o diñeiro que pasa pola esquerda e pasa pola dereita no centro, métese por un rego e ao final non sabes onde está, e ás veces vai para onde é máis necesario, diñeiro do GDR pode ir para poñer as portas a unha capilla ou aos tractores ou facer un hotel, e en cambio non vai para un proxecto cultural no centro dunha aldea, no centro do rural, non? Entón, por un lado, nós tampouco temos aportacións a ese nivel, nin as pedimos, non? Pero eu personalmente confío e vivo o troco, o intercambio de cousas. Entón, eu podo facer isto por ti, tú que podes facer isto por mí, porque eu creo que o tema político non son os políticos, sino que somos nós, cada individuo, que facemos a política como
como un ben, como un arte de vivir en sociedade. E entón aí temos todo o mundo pois a nosa responsabilidade. Non sei se queredes engadir algunha cousa, Miguel e Adrián. Bueno, igual eu diría como visto, ¿no? Visto que as institucións lles custa tanto isto de apoiar económicamente. Outro día, preparando esta conversa, escoitaba a unha persoa dicir no sector cultural nos anos 80, ¿no? Como que se pensaba que cando fósemos capaces de cuantificar o que aportaba a cultura á economía, o Estado comenzaría como a aportar o equivalente ao sector cultural e de repente non foi así, ¿no? Como que de pouco serviu ese cuantificar ese impacto porque de repente pois seguiu sin haber moita contribución do público, ¿no? Entón, igual do que se trata na nosa visión é como de o que lle pedimos ás administracións, pois igual que cambien o seu rol, que escoiten e que faciliten, ¿no? Ou simplemente que non oculten, que non obstaculicen e que, bueno, e que escoiten, que observen, que miren, ¿no? O que facemos dende abaixo e o que precisamos e que aprendan, ¿no? Dos métodos de organización do tecido social e cultural, ¿no? Que ten moitísimo que aportar e eu creo que, bueno, que ese sería como un super logro, ¿no? Si simplemente escoitan e deixan facer, ¿no? Sí, nós estamos na mesmiña situación. De feito, pois eso, incluso cheamos unha sala que teñen ali un pouco morta na comarca de exposicións, porque nos montáramos nunha tenda en Ourense cos debuxos que se fan no festival e achegáronse a nos a pedilo, pero cando nos pedimos que nos deixen pois abrir algo de patrimonio para que simplemente vayamos ali a debuxar, que teñen aquelo pechados en que ninguén o vexa e tal, pois aí xa non hai resposta, aí enmudecen todos, non? Quero dicir que moitas veces o que dicía Uxía, non? Tamén se trata de facer trocos, perdade, de facer trocos, non? De que si realmente lles parecía tan interesante para unha exposición, por que non nos apoian, por que non nos abren espacios, por que non nos... Non? Que moitas veces están ali mortísimos, realmente, non? Eu non sei o que vos pasa a vos. Eu teño a sensación de que estamos un pouco identificados, non? Bueno, distintos axentes da cultura como pedichóns, non? E parece que en canto reciben unha chamada nosa ou un mail, a reacción inmediata é esconderse. E as respostas tardan e as evasivas están sempre aí. E é complicado ter unha comunicación fluida terra a terra coa xente que está aí para representarnos, porque tamén para min o problema é que parece que non somos axentes válidos porque non nos ven como industria, que esta é unha palabra, non? Que desde a administración tamén se intenta asociar a cultura, non? E se traballa sobre todo, non desde todas as administracións, pero fundamentalmente igual desde a autonómica se promove o que eles chaman industria cultural e obviamente se para ser industria hai que mover un X millóns ao ano, pois non estamos nesas, non? Entón creo que bueno, que está aí diante o reto de constituirnos de algún xeito como un interlocutor válido. Non sei cal será a maneira, pero hai que encontrala, porque somos moitos, e sodes moitos. Tamén comentaba onte con Anxo, non? Que, bueno, o mapa de iniciativas culturais que xurden nas aldeas de Galicia é cada vez maior, non? E, de feito, que outra cousiña que aínda quería comentar con vos, o pasado mes de xullo, Anxo e a súa compañeira de proxecto Cristina acolleron no Cinema Palleirizo pois un primeiro encontro no que para comenzar 13 iniciativas que traballan alrededor da cultura e non só, puxeron en común problemáticas e decidiron comezar a tecer o que hoxe é xa a Rede Aldear, non? Que, se non me equivoco, está en fase de redacción de estatutos e
e onde tamén está integrada a oficina de Uxía e de Marina, e están, bueno, pois as de concertos como a Arca da Noe, como a Casa Quindós de Oliver Laxe e moitas outras experiencias. Entón, pode ser a rede Aldear algo que se cadra no futuro teña esa forza. Eu non sei se os que formades parte dela me queredes contar pois como a concebides e que agardades conseguir con ela. Bueno, aldear, para min, rima con educar. Entonces, para min, o que decías tú ao principio, non? A sociedade, sobre todo as institucións, é unha sociedade que prácticamente urbana, ou cada vez tende máis ao urbano e as grandes, e a cultura se move en realidade se move en Compostela, móvese en Vigo, todos se coñecen. Entonces, esa cultura, pois parece que a cultura do interior non está considerada casi como cultura, non? Sino a mellor incluso como hippies ou frikis, ou neorurales, ou algo por ese. Pois aldear, creo que busca eso, non? Decir que o noso traballo tan digno como o que se fai no Salón Teatro de Santiago ou o que se fai no Auditorio do Mar de Vigo ou no Teatro Rosalía de Castro, non? É tan digno. Facer cultura nun pallar é tan digno. Incluso é máis, porque antes falabas tú da veciñanza. Aquí nunca nos falta, non? Se tiveres a señora Alicia, con 94 anos, que participa nun concerto de C Orquesta ou participa nunha película, nunha proxección dunha película ou participa nun recital de poesía. E son seres que teñen tanto dereito como os que viven en Compostela como os que viven en Vigo. Aldear, ademais, me parece algo moi importante porque cada vez máis o tema da cultura estáse burocratizando. Todo se basa en líneas de axuda e subvencións, con uns parámetros, uns puntos, e evidentemente o que ten mellor infraestructura, mellor productora, máis xente traballando dende unha oficina, é o que máis posibilidades ten de chegar a esas achegas. E aldear, pois, é para unir, para dignificar e, sobre todo, como te dicía, para educar sobre que a aldea é algo máis. É de onde vimos todas e todos vimos da aldea. Temos as nosas raíces. E o que decía Uxía, quería aportar o do tema do troco, me parece fermosísimo. Eu ainda vou a moitas asociacións que me dan un queixo ou danme uns chourizos ou hai xente que ven aquí, nenos que ven de coles que traen unha mazá ou unha pera. Eso é precioso, eso é diversificar tamén as entradas, porque a mí un kilo de lentellas dame ao mellor para comer unha semana e o que te aporta un neno, é precioso. Claro, é que... Sí, Xevi. Pensei que querías completar aí un pouquiño as palabras de Anxo. Sí, estaba pensando en alto, como non te vía, digo, pois non podo falar. No, claro, é que cando, por exemplo, a min cando falamos de aldeas, claro, tamén hai que posituar. Hai aldeas e aldeas, porque ten que ver a cartografía do país galego é enorme, non? E estaba reflexionando cando estaba dicindo Anxo isto, pensaba nesa residencia artística perpetua que vivimos os que estamos na aldea e no noso caso na oficina coa xente de proximidade, non? Que nós vimos nunha aldea onde resonaba que existía o laboratorio de formas de Sargadelos e pasaba xente ali de todos os países. E nós como xóvenes víamos a artistas de Xapón cando eu tiña 7 anos. Entón, os da Mariña a Mariña é un caso e vivimos ese caso. E entón era a arte unha fábrica industrial. E aí quería ir, non? Porque para min o tema industria e cultura fai anos podería ir xunto. Agora mesmo xa, digamos que hasta me provoca unha presión pectoral, sabes? Porque non é o mesmo xogar coa arte e cultivarte e educarte coa arte. Estou falando coa arte, pero a arte tamén pode ser facer un cesto ou saber plantar ben unhas fabas, Eu meto na arte aí, non? E entonces eso o da rede Aldear, que na oficina puxemos a nosa primeira pedra para o Milladoiro,
pensamos, cando fixemos a primeira conversa de tú a tú, que había que crear unha cartografía de relacións a través das persoas que se centraron en vivir da aldea na aldea, pero tamén con un feedback de cambio e de legado, con un feedback de variación, porque non vimos a plantar pesegueiros, xa outros estaban, non? Moita xente da Realdear somos novos, pero xa outros estaban, eu escoitei falar deles, xa estaban en Italia e en Suiza, e xa estaba Bernat Lubat en Occitania fai 30 anos, e etcétera, etcétera, non? Entonces, eu creo que hai que coller eses legados para intentar ser millores, non? A nivel individual e colectivo. E entón a rede, pois aí é un mundo de soño para crear, e na reunión se vai facendo o mapa. Interesante a palabra mapa, non? Porque, bueno, mapear todas esas iniciativas pode darnos tamén unha dimensión da importancia que teñen, non? E que ao final tamén fai parte da nosa idiosincrasia, somos un país minifundista, non somos un país de grandes proxectos megalómanos que os hai tamén, non? Pero perdona que te interrompa. A min un minifundio de meu pai me muchísimo de comer, pero muchísimo. O minifundio de meu pai, o minifundio nos está dando de comer de calidad aos galegos desde fai anos. Isto si pensamos na terra, si solamente pensamos en industria, pois quizás non. Creo, Sí, concordo. E, bueno, e en situación de pandemia, pois xa non necesitamos explicar, non, a riqueza que supón para a xente ter a man esas hortas e eses outros modelos de subsistencia. Eu, bueno, non sei se alguén máis, entendo que Adrián ou Agroqueer e Miguel desde Bosquexo aínda non estades conectados con esta rede Aldear, pero, bueno, aí queda, agora xa vos coñecedes os 4 e se pode abrir aí unha posibilidade. Tamén comentábamos onte con Anxo que, bueno, que está Iuxía, que está Oliver Laxe, que ningún dos outros deixa de ter todo o mérito do mundo, pero que, bueno, que de cara a conseguir unha repercusión, ese tirón que poden ter eles, pois o Gaia funcione, non? E non sei se queredes achegar algunha cousiña máis que a min se me teña quedado no tinteiro. Eu tampouco quería que nos estirásemos moito máis, pero penso que temos tempo para algunha cousa que consideredes que aínda non tratáramos no panel. Bueno, Sí. Dai, Uxía. Non, estaba pensando neste tema territorial que falaba Marián os territorios, non? Que, claro, é tan importante o espacio, marca tanto a un humano, a un pobre humano, totalmente marcado polos límites territoriais e naturais, non? Que o outro día falaba coa miña compañeira Marina o deste tema de que o mellor sí que hai que mover os marcos, que hai que mover os marcos mentais, e o mellor sí que hai que achaiar os cotos de eucaliptos, non? Entón, que tamén todo este mundo da aldea se lle pon aí como un sombreiro do tradicional intocable, non? De que parece que todo tradicional é intocable, non? E eu creo que tamén eso habría que valoralo, non? Cada vez máis. Sí, é respetable, o tradicional é respetable, pero cando algo se fixo tradicional é porque alguén o inventou, porque alguén o creou. É aí onde eu creo que sí que habría que ir e tamén desde o mundo institucional, se se quer, porque non. É dicir, que as institucións teñen o deber de apoiar aos creadores e as creadoras, aos emprendedores e as emprendedoras, non? E non poñerse sempre o sombreiro da tradición, porque creo que está
como pesando, non? Bastante. Unha cousa é uns debuxos encima dunha xanela porque son tradicionais ou a forma de facer un tellado, mas iso non quere decir que a súa transformación non poda ser millor, non? Sí. Non sei se os demais compartides. Creo que eu polo menos concordo con Uxía, non? Absolutamente, sí. A tradición, sí, hai que mantela e respetala, pero hai que reinterpretala cada un a súa maneira, porque creo que é a mellor maneira de mantela aí, non? De mantela viva. Si ten sentido para nós, si a vivimos e a disfrutamos, vai seguir presente, si non, bueno, pois vai a ser obxecto de museo e pouco máis, non? Vai morrer de alguna forma. Sí, como dicía Uxía, igual que hai aldeas e aldeas, tamén hai tradicións e tradicións, non? Cando falamos de tradición en sentido positivo, todas sabemos o que nos referimos, non? Pero tamén hai cousas odiosas que, por desgraza, tamén se transformaron en tradición, non? E iso tampouco hai que conservalo, non? E respecto ao de aldear, parabéns dende aquí, que me parece moi interesante, e tamén quero entonar eu, pola miña parte, un pouco mea culpa, porque ás veces os que traballamos na cultura non somos un pouco como non sei, como que intenta abrir un carreiro el só, non? É dicir, que ti vas polo teu caminiño e tal, e non pensas, non? E é verdad que ao final hai que xuntarse e hai que buscar esas conxuncións, digamos, para conseguir algo, non? E eu que vivo nunha desas grandes cidades como é Vigo, fai pouco aquí tamén se fixo un gran comunicado, non, para intentar traballar pola cultura e non tanto polas luces do Nadal e esas cousas. O sea que está ben que estas cousas existan. Sí, aí, bueno, estaba pensando xusto eso, ¿no? Como que quizáis un dos grandes retos que temos, ¿no? E tamén en relación á sostenibilidade é esta de tecer redes, ¿no? Porque como que nos coñecemos todas, somos conscientes da cantidade de persoas e de proxectos que estamos no rural galego facendo cousas, pero custa máis, custa facer rede e deixar de pensar, ¿no? Nas nosas iniciativas e empezar a pensar máis en clave colectiva, costa sair tamén dos ámbitos nos que solemos actuar, ¿no? Isto sempre solemos dicir, de pouco vale para o agroqueer, por exemplo, que loitemos por reivindicar e conseguir dereitos no terreo LGTB, se non estamos ao mesmo tempo loitando, pois eso, para defender a nosa terra, para defender a soberanía alimentaria, para transformar as formas de relacionarnos, ¿no? Como que non se nos centramos só no que se supón que é o noso terreo, pois isto, ao final é unha loita individual e perdemos o foco e perdemos a forza, ¿no? Entón, como que aí, pois, bravo pola rede Aldear e por moitas outras redes que hai, ¿no? Que igual, pois eso, deberíamos como pensar como artellalas todas entre elas, ¿no? É un super currazo e como convertirnos nun xigante con 1000 patas en todas as aldeas, ¿no? Como que, bueno, esa é un pouco a tarefa, penso eu, e sobre o da tradición absolutamente, ¿no? Como que o agroqueer nos serviu moito nesta tarefa de preservar e adaptar as tradicións, os modelos de verbena, as formas de socializar, ¿no? E que o agroqueer sexa eso, pero actualizando, ¿no? E como que nos serviu moito o agroqueer aplicarlle o filtro de xénero e o filtro da ecoloxía ás prácticas das aldeas, as formas de organización, a todo isto, ¿no? Como podemos actualizar isto aplicándolle a clave de xénero e a clave de sostenibilidade, ¿no? É un pouco a estrategia que levamos a cabo no agroqueer cada ano. Boa. Temos aí a Anxo que está facendo un 360. 360 para que vexades que aquí... Así manual. Bueno, e explicarvos que temos a Anxo subido na árbore, porque aparte de ser bonito, bucólico e moi representativo do seu proxecto, realmente é unha cuestión funcional, porque aí arriba é onde ele apaña máis rede. Que por sorte ainda non nos fallou a ninguén, e hai polo menos 3 conexións, incluída a miña, desde o rural, que eso tamén daría para outro tema, non? Cando por fin vamos a quedar realmente conectados os que vivimos no rural e non estar
pois dependendo de un día sí, un día non, un rato sí, un rato non. Bueno, daría Eu para quería moito. dicir, Sí, Anxo. casi para despedirnos, non? É algo que é fundamental que acaba de dicir o Xía, A cultura é un pesegueiro tamén. A cultura son aquí 32 especies diferentes de árbore galego. Freixo, vidioira, ciñeira, teixo, bueno, todas. A cultura é eso, a cultura é un batuxo. E moitas veces, e eu digo, moitas veces tamén os medios de comunicación nos ven como algo singular ou algo, digamos, curioso, non? O que decía friki. E entonces eles danlle trascendencia a outro tipo de cultura, como pode ser o Centro Dramático Galego, como pode ser a Catedral de Compostela, non? Pero isto tamén é cultura. E a min encántame o que fixestes dende o Consello da Cultura, que dignificarnos, non? Non tratarnos como casos curiosos, como os bichos raros, sino como unha cultura con dignidade. E iso é precioso, eso son o que decía. Ademais de pan son rosas, non? É a dignificación do que estamos a facer. E tú te fixas nos programas culturais da Televisión de Galicia ou da Radio Galega, nós non saímos, non existimos. Existe nada, e que nunca se falou do palleirizo, nin se falou. Se fala continuamente dos que teñen máis acceso por estar en lugares máis poboados, ter máis conexións. E entonces por eso quería darvos moitísimas gracias, porque además estuveron cantando os paxaros durante toda a mañá. E iso tamén, o canto dun paxaro tamén é cultura. Grazas a vos, porque non sodes só proxectos dignos, sodes exemplos, sodes referentes para moita xente, non? Eu para rematar quería, bueno, simplemente comentar que fronte á cultura do puro entretemento, vos propoñedes unha cultura transformadora, unha cultura que sexa capaz de deixar algunha semente, e entón para terminar así con un pouco de poesía no horizonte, quería que me contasedes cal ou cales son as transformacións que buscades cos vosos proxectos, se é que podedes, bueno, facer así un pequeno resumo. Eu, se non te importa, contesto e me despido, porque... Sí, acabamos de feito xa. Non, teño aí... Sí, estamos xa despedindo. Claro. O remate. Nos, a ver, entre as nosas coreografías sociais, as composicións, o apoio escénico a xente que non lo pide apoio escénico e os nosos espacios e e as actividades que podemos facer alrededor da arte, aquí hai unha clave esencial, non? E é que, para poñer un exemplo, o traballo poético fai que teñas unha maior acción na área prefrontal esquerda, entón as figuras retóricas da poesía poden axudar a unha lección de fala moito máis que as expresións neutras. A improvisación pode provocar que o teu sistema simpático pois descanse e que teñas menos estados de censura e de control. Entón, toda a parte artística levámola para a saúde e tamén para a comunidade. Entón, a facer comunidade alrededor da arte e da saúde, a nós válenos, é unha enerxía super positiva, válenos de moito para o futuro, para andar a vida. Entón, aí seguimos, non? Claro que hai moitos pesegueiros, pero tamén hai que saber das fontes e limpalas e cuidalas, porque cos eucaliptos ou con xente que teña veneno de aldea, porque as aldeas non son perfectas, todos temos valores e contravalores, pois se pode seguir con temas tóxicos igual, non? Pois entón a oficina Cultura para Sanar. Sí. Vale, e o agroqueer, cultura para... Pois eu diría para sensibilizar literalmente, ¿no? Como penso que o que máis nos gusta, o que máis intentamos é xerar espazos de encontro na comunidade, no que todo o mundo este a gusto, ¿no? E isto quere decir que sexan inclusivos,
e no que, bueno, no que aprendamos a relacionarnos unhas coas outras, no? Dun xeito sensible, por eso decía sensibilizar, no? Como que igual isto é o que intentamos, no? Aprender a relacionarnos dun xeito sensible coa terra, co resto de persoas e con nós mesmas, no? Fai pouco lía unha frase que me gustou, no? Que dicía non precisamos máis conciencia sobre o que pasa, non precisamos máis información sobre o que pasa, no? Xa somos conscientes a maioría da xente dos grandes retos e dos grandes problemas que sufrimos, o que precisamos é aprender a sentir de outro xeito, no? Sentir de outro xeito o que pasa ao noso alrededor e eso, intentar mudar as cousas de xeitos novos, creativos, diferentes, experimentar, errar e seguir intentando, no? Moito bom. Anxo. Pois mira, eu gustaríame despedir cun conto de 30 segundos. Sabedes, en principio eran as árbores, e despois chegamos os humanos. No principio convivimos. As árbores eran sombra e nós poesía. E voume adicarlo a Marina, como Marina oral. As árbores eran froito e nós éramos cantiga, como Uxía Pedreira. Pero pasaron os anos e os humanos esquecemos. Taláronnos as árbores, cortáronnos, monocultivizáronnos, ata que un día alguén quedou dormido debaixo dun árbore e entrou no seu corazón. E cando despertou decidiu plantarse. E xa non éramos humanos, éramos todos árbores. Porque, como decía Avilés de Taramancos, imos plantar unha cerdeira nova, temoslle que dar esa alegría ao vento. E a cultura é darlle alegría ao vento, para que o vento nos alegre as vidas e nos faga mellores persoas. Saúde, moitísimas grazas a vos. Grazas, Anxo, que chulo. Solamente nos falta Miguel. Vir despois desto vai a ser difícil, Sí, este poema. Nada, o noso obxectivo realmente é pequeniño como o propio festival. Nos, por un lado, queremos digamos, desconectar un pouco os debuxantes de esa vertente tan comercial que ten o traballo, non? E reconectalos un pouco co prazer puro e duro de debuxar por debuxar e non por un encargo ou por o que sexa. E por a outra banda, levar, non? É dicir, non digamos que veñan esa xente ali a levarse todo en non dar nada, sino efectivamente pois que todos eses participantes ademais axuden a comunidade na que se instalan, non? Pois dende facendo sinais para as rúas, para os transportes, etcétera, e tamén pois porque as actividades son abertas e todo o pobo pode disfrutar delas, non? Que é un sitio que en Senderiz, en medio do Parque Natural do Xurés, onde casi non chega nada, non hai nin tendas. Bueno, pois moitísimas grazas a todas, a todos. Moitas gracias, Uxía, Anxo, Miguel e Adrián por acompañarnos. Foi moi bonito compartir con vos este ratiño. Desexo vos forza e creatividade para encarar un futuro que vaya por onde vaya, eu creo que vos vai a topar no mellor camiño posible, que é o camiño da vida, da saúde, da liberdade, un camiño ligado á terra, a crear un novo modelo de vida no que podamos decrecer o consumo, ser máis autosuficientes e poder crear modelos relacionais máis humanos, como decíamos, cos coidados no centro, recuperando o valor da comunidade e esas redes de apoio mutuo que continúe crecendo a rede Aldear. Moito ánimo e moitas grazas. Quédome con esa palabra de Anxo de Cuco que me encanta. Cultura contra o cambio climático, cultura para coidar a terra. Cuco, que está a chegar en abril. Moi chulo. Vais a ver que o cuco pon ovos ou en niño alleo, non? Entonces é fermosísima a metáfora, non? De que tamén todos podemos poñer ideas que outros cultiven ou que outras xeracións vayan facer medrar. É o que estuvemos facendo hoxe. Que chulo, que chulo. Moitísimas grazas. Que vaya moi ben. Grazas a vos. Chao. Hasta logo. Hasta logo.